Veciños de varias parroquias de Castrelodomiño decidiron unirse para pôr en valor os seus montes comunais a través do turismo. A iniciativa consiste na realización dunha ruta de sendeirismo onde se combina a recuperación de monumentos coa posta en marcha de explotacións gandeiras e a plantación de árbores autóctonas. A ruta parte do Clube Náutico de Castrelodomiño e percorre os montes comunais de Barral, Santo Estevo e Santa Mariña, máis de 20 kilómetros de percorrido no que os visitantes poden achegarse a paisaxes como esta. A iniciativa partiu dos comuneiros destas tres aldeas. O obxectivo era pôr en valor os máis de 850 hectáreas de monte en mancomún que hai na zona para convertelo nun atractivo máis e evitar así que acabara sendo pasto do lume, como aconteceu xa hai 10 anos cando un gran incendio arrasou a riqueza forestal destas tres parroquias. Xa fai tempo que se comezou a plantar todo e a limpiar o sitio onde se regenerara, non? Entre sacar e facer, claro, eso, bueno, un pouco é o de sempre, non? Quedaba un pouco corto a hora de, bueno, este é un concello turísticamente moi atractivo en cuanto a historia, a paisaxe, un pouco tamén o río e os deportes náuticos e, bueno, que complementar un pouco, que axudar un pouco a ese desarrollo turístico deste concello, non? Xa ten vido xente a preguntar polo roteiro, parte do Miño, que é unha das partes máis importantes do noso concello, sobe polo Calvario, ven por aquí por Noallo, baixa aí descubrense sobre o camiño unhas fontes moi boas que estaban un pouco abandonadas, logo sube hacia o Coto de Novelle, hai un outeiro ali que hai unhas vistas preciosas sobre o río Miño. Ademais de limpar o monte e abrir camiños, os veciños decidiron aumentar o atractivo da ruta recuperando cruceiros e fontes e plantaron árbores autóctonas todo o longo da ruta para que os visitantes poidan recoller castañas, noces ou mesmo cogumelos. Faise a parte de pasear como vigilantes. É unha cousa que cuanto máis xente haxe, máis vigilantes. Recuperanse especies tanto vegetais como a ganadería autóctona que podría haber na zona. Non sei, podese xenerar algún posto de traballo. No proxecto participan preto de medio milleiro de comuneiros que hai entre as tres parroquias.